Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é xoves, día 27 do mes de agosto. Piques de rematar este mes de agosto, imos na radio e na televisión municipal de Cerceda ca información, recordándolles e falándolles de que haberá cine de verán mañán na Silva. Saberemos cando, a que hora. Recordamos que esta fin de semana, sábado e domingo, se celebra o torneo de fútbol do Concello de Cerceda na categoría senior e veteranos, pero ademais mañán venres vai a ter lugar a inauguración do novo céspede artificial no campo de fútbol anexo do Roxo. Falaremos do DNI que se pode renovar aquí en Cerceda, tamén o pasaporte no mes que ven, e das festas de queixas, que son as máis inmediatas, tamén en Rodís, o Carmen Cativo, e tamén a Meirama, as festas de Meirama, que serán tamén no vindeiro mes. Recordamos que están a tempo de anotarse a unha peregrinación a Callón. Falaremos da segunda edición de Cerceda Tapea, que vai a ser en outubro, e da ITV de Turismos e de Maquinaria Agrícola, que no mes que ven de setembro se pode pasar aquí en Cerceda. Por outra parte, a piscina climatizada volve a abrir as súas portas o 7 de setembro e o Clube Natación Cerceda aproveitará para comenzar os adestramentos e tamén ten aberto agora o prazo para poder anotarse. Falaremos da resolución definitiva das axudas de material escolar e libros de texto e do servizo de información de WhatsApp municipal. Canto tempo, as previsións para mañán é de que teremos unha melloría, teremos menos posibilidade de precipitacións e alternancia de nubes e claros. Mañán venres, día 28 de agosto, haberá a última das edicións do ciclo de cine de verán que programou o Concello de Cerceda a través da Concellería de Cultura. Este venres, mañán, día 28 de agosto, ás 10 da noite, no campo da Feira das Nenas da Silva, proxectarase a película Quién es quién, unha divertida comedia española para este venres, mañán, 28 de agosto, ás 10 da noite, no campo da Feira das Nenas da Silva. Así que, si queren divertirse, o tempo parece que vai a permitilo, poden ver de xeito gratuito, mañán venres na Silva, Quién es quién, ás 10 da noite, cine ao aire libre. Por outra parte, falamos do torneo de fútbol, pero antes de falar do torneo de fútbol que se vai a disputar no Roxo, vamos a falar da inauguración do novo céspede artificial no campo de fútbol anexo ao Roxo, que xa está rematado e unha vez inaugurado se vai a disputar aí mismo pois este torneo de fútbol. A inauguración vai a ser mañán venres ás 8 da tarde. Mañán venres ás 8 da tarde haberá un ágape e ali estará presente tamén o presidente da Diputación, Valentín González Formoso, que é o organismo que puxo gran parte dos cartos para poder facer esta instalación. Unha instalación, insistimos, unha inauguración que será mañán venres ás 8 coa presencia do concelleiro de Deportes, Óscar Golán, e tamén estará o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Precisamente nesa instalación se vai a disputar a terceira edición do torneo de fútbol do Concello de Cerceda, que terá este ano un formato ampliado, donde haberá categoría masculina e femenina en canto aos seniors e categoría de veteranos o domingo. En canto ao sábado, cando arranca o torneo cun cuadrangular senior masculino, donde a primeira semifinal será ás 4 da tarde entre o Rodís Fútbol Club e o Clube Deportivo Queixas, e a segunda das semifinales será unha hora despois, ás 5 da tarde, entre o San Martiño e o Atlético Cercedenses. As semifinais botarán a rodar, insistimos, ás 4 e ás 5, e a final será ás 7 da tarde. Unha vez rematada a final, comenzará a final femenina entre o Clube Atlético Cercedense e o Cabana como equipo convidado. Eso será ás 8 da tarde no mesmo estadio. E o domingo será a quenda dos veteranos con un triangular entre o San Martiño, o Rodís e o Cerceda de veteranos, que será a partir das 10:30 da mañá.
Máis temas, este luns abriu o plazo para inscribirse e renovar o DNI ou o pasaporte. Van a estar os axentes da Policía Nacional ca súa unidade móvil o xoves 10 de setembro para facer o trámite. Hai que pasar polas dependencias da Policía Local na planta baixa do Concello para solicitar cita para renovar o DNI ou o pasaporte, que será o xoves 10 de setembro, e decir que as plazas son limitadas. E tamén a modo de previsión, que sepan que volverán a estar en Cerceda o día 11 de novembro. Un día máis falámoslles das festas que nos quedan pendentes, patronais, festas no noso concello, como por exemplo as máis inmediatas van a ser a semana que ven as festas de Queixas. Tamén o domingo da semana que ven será o Carmen Cativo de Rodís, e dentro de 2 fins de semana, xa no mes de setembro, serán as festas en Meirama. En canto ás festas de Queixas, serán os días 4, 5 e 6 de setembro. Comenzarán o venres día 4 ás 9:30, cando se celebre a tradicional cea veciñal no campo da festa baixo carpa. Aínda están a tempo a sacar os tickets para esta cea veciñal, o prazo rematará o próximo día 1 de setembro, e o menú será base de tortilla, empanada, embutidos, queixos, paella de marisco, viño, cerveza, refrescos e de postre tarta larpeira. Os tickets están á venta no Bar Pallas, no Bar Morriña, no Bar de Albergue da Estación ou na de Cervexería O Parque, ou tamén con calquera membro da Comisión de Festas. Os prezos son de 27 euros para os adultos e de nenos e nenas ata 12 anos 15 euros. Logo, a continuación da cea será a verbenas 11 da noite do venres coa orquesta Galaxia Disco Móvil Impacto. O sábado día 5 hai dianas e alboradas pola mañá a primeira hora, logo a 1 a misa solemne e ás 2 da tarde sesión vermú co dúo Reflejos. O sábado pola noite ás 11 verbena co dúo Reflejos e Tania Beiras. E o domingo 6 rematará a festa con misa solemne, a 1 hai sesión vermú e tardeo tamén despois coa orquesta Ibiza. Decir que este domingo que ven, día 30, a Comisión de Festas de Queixas van a estar no Bochinche, no campo da festa, dende as 12 ata as 2, para todos aqueles que queiran tomar algo e tamén colaborar coas festas. Ese domingo, o domingo día 6, falaremos do Carmen Cativo de Rodís. O domingo 6 de setembro se celebra en Rodís, na Plaza do Adro, o Carmen Cativo. Todo comenzará a 1 con a misa solemne e despois a continuación sesión vermú longa. Haberá callos para todos, a fartar, e actuará a Asociación Cultural Santa María de Torás e o trío Soprano. E lembren que despois quedan os pendentes aínda as festas das Dores de Meirama, que serán os días 11, 12 e 13 de setembro, e terán continuidade o 19 de setembro coas Dores pequenas. Serán as festas de Meirama, insistimos, 3 días de festexos seguidos, e as Dores pequenas un día máis o día 19. Máis temas, agora imos a falarlles da peregrinación a Callón que organiza o Concello de Cerceda xunto con Protección Civil, e que ten aberto plazo para todos aqueles que queiran anotarse. Xa hai, a día de hoxe, máis de 40 persoas anotadas, e será o vindeiro domingo 6 de setembro, donde sairán ás 7 da mañán dende o campo da Feira de Cerceda, nesa ruta, nesa andaina, como peregrinación ata Callón. É gratuito e incluye avituallamento e chaleco de sinalización. Poden anotarse ata o día 31 deste mes de agosto, e teñen que facelo no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, ou por teléfono. Ali mesmo, o teléfono do Viveiro de Empresas é o 881 98 15 53, que está a disposición dos veciños de 9 da mañán a 9 da noite. O Concello recupera, igual que xa o fixo ano pasado, o Cerceda Tapea. Será a segunda edición do Cerceda Tapea, programada para os días 2, 3 e 4 de outubro. O Concello organiza Cerceda Tapea en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías que están a tempo de sumarse a esta segunda edición. Unhas xornadas de degustación de tapas que serán os días venres 2, sábado 3 e domingo 4 de outubro. Lembren que haberá
como o ano pasado, exquisitas tapas que poderán vostedes valorar e tamén obter premios a través de rascas e premios sorpresas que se irán anunciando a medida que se vaya chegando a data. A ITV de Turismo e de Maquinaria Agrícola vai a estar aquí en Cerceda no vindeiro mes de setembro. A máis inmediata será de vehículos lixeiros, a de turismos, que van a estar durante unha semana, do luns 14 de setembro ata o venres 18 de setembro, do luns 14 ao venres 18 de setembro. Aí xa poden pedir citas se queren a través do teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.ictv.com. En canto a maquinaria agrícola, vai a estar máis tempo, e vai a estar dende o martes 29 de setembro ata o xoves 1 de outubro, voltarán do luns 5 de outubro ata xoves 8 de outubro e tamén rematarán o martes 13 de outubro. Prácticamente 2 semanas estarán a maquinaria agrícola en Cerceda, no mesmo lugar, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, e dicirlle que de momento aínda non poden pedir cita previa ata que non quede un mes para elo. Recordamos tamén que a piscina climatizada de Cerceda volve a abrir as súas portas o luns 7 de setembro. O luns 7 de setembro volve a funcionar a piscina climatizada e será en horario de 9 da mañán a 9:30 da tarde noite. Unha piscina climatizada que tamén vai a facer que o Clube Natación Cerceda volva ou comece xa cos seus adestramentos. E o Clube Natación Cerceda abriu o plazo de inscripción tanto para a Escola de Iniciación como para o Clube de Salvamento. Van a comenzar, como dixemos, xa en setembro, día 7, os adestramentos. A Escola de Iniciación, que a partir dos 5 anos adestrarán os luns, mércores e venres, onde aprenderán a nadar, farán cursiños luns, mércores e venres relacionados ca Escola de Salvamento Deportivo. En canto ao que se refire ao Clube de Natación e as competicións e a participar no mismo, será a partir dos 8 anos e aí adestrarán martes, xoves e venres, incluso algún sábado. Se alguén está interesado en participar coa Escola de Salvamento Deportivo, coa Escola de Natación de Cerceda, pois pode facelo poñéndose en contacto co teléfono 661 65 31 02 ou con calquera dos membros da directiva do Clube de Natación Cerceda. Recordamos tamén que o Concello de Cerceda anunciaba esta semana a resolución definitiva das axudas para escolarización, para material escolar, libros de texto e vestuario básico, donde se concederon 180 axudas e foron rechazadas 40 porque non cumplían os requisitos. As 180 concedidas oscilan entre os 175 euros e os 100 euros de axuda para material escolar, libros de texto ou vestuario básico. Decir que agora o plazo para presentar a documentación xustificativa do gasto, é dicir, as facturas, rematará o 15 de outubro. Teñen ata o 15 de outubro, polo tanto, para xustificar esta axuda a través das facturas para poder cobrala. Agora falámoslles do Servicio de Información por WhatsApp municipal, porque o Concello de Cerceda, dende fai xa 3 anos, ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa sobre eventos e noticias de interese e carácter municipal, así de xeito inmediato. Pode chegarlle ao seu teléfono móvil información a modo de mensaxe que o Concello de Cerceda promulga. Por parte ou para darse de alta neste servicio hai que ter instalado no teléfono móvil a aplicación WhatsApp e ali na súa xenda meter o teléfono 609 43 10 78 ou facer un clic nunha ligación cun código QR que atoparán na páxina web do Concello. Aí, se unha vez teñen xa instalada a aplicación e o teléfono na axenda, deben de enviar un mensaxe coa palabra alta. Nese momento, a persoa usuaria dá o seu consentimento e o Concello dará de alta e chegará un mensaxe de volta nesta servicio de información a través do WhatsApp do Concello de Cerceda.
Rematamos co tempo. Mañán venres vai a comenzar a recuperarse lixeiramente a influencia anticiclónica sobre toda Galicia. Con esta situación, mañán agardamos ceus anubrados e chubascos que poden ser activos no norte e só a primeira hora da mañá. Irán remitindo durante xa a tarde e a noite. As temperaturas van experimentar un lixeiro a moderado ascenso e os ventos sopran de compoñente oeste, frouxos con intervalos de moderados e intervalos fortes no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos. Na radio está Marisol Rodríguez, na televisión está Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.